Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos ca información nesta xornada de xoves, día 27 do mes de novembro, no que lles imos a falar en principio, na radio e na televisión de Cerceda, como sempre, dun pleno. Hoxe haberá un pleno ordinario que poderán seguir na radio e na televisión de Cerceda. Falaremos da programación do Nadal, tamén do monólogo de Leti da Taberna, que haberá esta fin de semana, e tamén a Asociación de Veciños de Queixas organizan unha viaxe, unha excursión a Ordes para ver a grabación do programa Quen anda aí da Televisión de Galicia. Falaremos xa do campamento de Nadal, xa se pode anotar para o campamento de Nadal que organiza o Concello, tanto en Cerceda como na Silva, da renovación do DNI, que dan aínda prazas para renovar o DNI a próxima semana, e tamén haberá un corte de agua o vindeiro martes da próxima semana que afectará a gran parte do Concello. Falaremos tamén do Comité de Seguimento do Fondo da Transición Xusta, que se fixo na xornada de onte e continuará tamén hoxe. Falaremos do termalismo social do Inserso e tamén nos deportes repasaremos o calendario deportivo da fin de semana e remataremos co tempo, onde para mañán haberá un aumento de nubosidade e de novo volverán pouco a pouco as precipitacións. Comenzamos a crónica da xornada falándolles de un pleno ordinario. Hoxe, xoves, corresponde pleno ordinario. Último pleno ordinario do ano que terá lugar a partir das 9 da noite no Salón de Plenos da Casa do Concello e que poderán seguilo en directo na radio e na televisión de Cerceda. En internet, lembren, na televisión en internet, na nosa canle de YouTube TV Cerceda. A orden do día serán 3 puntos. O primeiro, a modificación de ordenanzas fiscais polo enganche da auga e servicio do sumidoiro. O segundo punto será a modificación do regulamento do Servicio Público de Saneamento de Augas Residuais. Tamén terá lugar as aprobacións da conta xeral do exercicio 2024 do ano pasado. Haberá dación de contas decretos da alcaldía, mocións, rogos e preguntas. Un pleno ordinario hoxe xoves, día 27 de novembro, a partir das 9 da noite, insistimos, no Salón de Plenos da Casa do Concello e poden velo en directo na radio e televisión municipal. Mais temas, falamos da programación do Nadal, porque xa este sábado que ven, día 29, vai a ter lugar o encendido das luces de Nadal no campo da Feira de Cerceda e no campo da Feira das Nenas da Silva. Será de 6 da tarde a 8, donde ademais haberá degustación de filloas, donde haberá un mercadiño para que alumnos dos colexos recaden para as súas excursións e tamén haberá no campo da Feira de Cerceda, en este caso, un poboado de Nadal feito por a artista larachesa Anomar, que tamén na Casa do Concello, na planta baixa, ten un Belén en xebre. Como decimos, haberá tamén degustación de filloas ao longo da tarde, dende as 6 ata as 8, que é o horario previsto para facer ese encendido oficial das luces, que será este próximo sábado, 29 de novembro, insistimos, no campo da Feira de Cerceda e no campo da Feira das Nenas da Silva, de 6 a 8. Pois do encendido das luces e tamén de resto de actividades programadas polo Concello para o Nadal, imos escoitar a Concelleira de Cultura, Cristina Capelán. Están rematando de colocar aquí un Belén rústico no Concello, pois, bueno, diseñado e feito por Anomar, Esther e Ramona, que son unhas artistas enormes e, bueno, calquera que se poida acercar aquí ao Concello a velo se dará conta de que é así. E, bueno, pois nada, unha vez que remate o Belén, bueno, xa se pode ver, pero a xente poderá se acercar ao Concello polas mañás mentras este aberto. E despois este sábado teremos o que é o acendido de Nadal, encenderánse as luces do Concello e, bueno, faremos, será aquí no campo da Feira de Cerceda, pero tamén haberá actividade no campo da Feira das Nenas da Silva. Aquí, a partir das 6, entre as 6 e as 8, que vai ser un pouquiño que vai a durar, pois vai haber crepes que serán gratuitas para todo o que se queira acercar, vaise a facer o encendido sobre as 6:30 e tamén, bueno, comentar
que vai haber os postos dos nenos dos colexios, tanto do Cruce como do Celso Emilio Ferreiro, para vender pois avalorios e detalles que despois lles vai axudar para ir ás súas respectivas excursións de fin de curso. No campo da feira vai haber este ano tamén como novidade un poblado navideño que tamén nos prepararán Esther e Ramona, e visto como está quedando Belén, seguramente que o poblado sexa pois tamén increíble. Entonces animamos a xente a que se acerque a ver o poblado e que vai haber aquí. E bueno, tamén decir que os nenos tamén van a estar na Silva tamén vai haber esas crepes, pero bueno, que se acerquen a ver o poblado e o Belén, porque o sábado durante esas horas que estemos aí de 6 a 8 tamén se poderá vir a visitar o Belén aquí ao Concello. Vai a ir Papá Noel aos colexios e a escola infantil e tamén ao centro de maiores, e despois, pues, bueno, tamén xa temos aí a cabalgata, e bueno, tamén o 31 que haberá pues, os típicos churros que se poñerán nas prazas tamén. Cambiamos de tema, falámoslles tamén de outra actividade que haberá o sábado que ven. Este sábado, pasado mañán, haberá un monólogo de Leti da Taberna. Este sábado, día 29, ás 8:30 da tarde, no Auditorio Municipal de Cerceda, terá lugar o monólogo de Leti da Taberna, monólogo chamado Enredada. Será gratuito, pero deben inscribirse na web do Concello, nun enlace que atoparán aí, poden inscribirse de xeito gratuito. Leticia Miraz, máis coñecida como Leti da Taberna, é taberneira de nacemento e sociosanitaria de formación. En maio de 2020 comenzou a subir contidos a TikTok e actualmente acumula dúcias de miles de seguidores nas redes sociais, convertíndose nunha taberneira virtual. Utiliza a retranca para realizar crítica social. Leti da Taberna trae o seu primeiro monólogo no que explora con ton irónico a súa relación coas redes sociais e como nos influyen no noso día a día. Isto será o sábado que ven, día 29, ás 8 da tarde no Auditorio Municipal de Cerceda. Ás 8:30, para ser máis concreto, será cando teña lugar este monólogo. Cambiamos de tema para falarlles agora do Comité de Seguimento do Fondo da Transición Xusta, porque na xornada de onte e de hoxe achegáronse a Cerceda un comité de seguimento do Fondo de Transición Xusta e onte se desenvolveu a primeira xornada da súa reunión anual centrada en avaliar o avance das actuacións nas zonas de transición xusta, en concreto na nosa, na de Meirama. A delegación integrada por arredor de 40 persoas e acompañada polo director xeral de Cohesión e Fondos Europeos, Ángel Tarrío, desplazouse ao noso Concello, donde foron recibidos polo alcalde, Juan Manuel Rodríguez, e outros membros do goberno local, para coñecer proxectos clave vinculados á recuperación económica, social e ambiental do territorio. A visita comenzou coa recepción institucional no Viveiro de Empresas, onde o alcalde Juan Manuel Rodríguez deu a benvida aos asistentes e a continuación a comitiva desplazouse ao Museo da Minería, onde Sonia Bocija, técnica do Concello, acompañou o grupo nun percorrido pola historia extractiva da zona, explicando a evolución da actividade e o impacto que tivo no desenvolvemento local. Máis tarde, Ramón Silva, representante de Naturgy, foi o encargado de guiar a visita no Lago das Encrobas, onde relatou o proceso de restauración ambiental tras o cese da actividade mineira, así como a transformación do espazo nun enclave de valor ecolóxico e social. Durante a tarde tivo lugar tamén unha exposición sobre o plan de reinserción laboral das persoas afectadas polo peche das centrais térmicas. A presentación correu a cargo de Pablo Fernández López, secretario xeral de Emprego e Relacións Laborais da Xunta de Galicia, quen subliñou o compromiso das administracións co apoio ás traballadoras e traballadores e coa súa reinserción social. Pola súa banda, o director xeral de Cohesión e Fondos Europeos, Ángel Tarrío, destacou o valor destas visitas para comprender o impacto real das políticas europeas sobre o territorio. A xornada concluiu no Viveiro de Empresas de Novo cunha presentación de proxectos públicos e privados cofinanciados a través do Fondo de Transición Xusta, nos que se puxeron de manifesto as novas iniciativas empresariais e de innovación que están a xurdir o abeiro destas axudas.
O encontro pechouse cun espazo de diálogo no que representantes institucionais, empresas e outras entidades puxeron ou poderon intercambiar impresións e propostas para seguir fortalecendo o futuro da comarca. A presentación foi pechada polo propio alcalde de Cerceda, quen reclamou un pacto real para que a transición xusta siga por bo camiño e que os cartos cheguen aos concellos e aos territorios para que se efectúe en un grado satisfactorio. Máis temas, agora lembramosles que tamén se pon en marcha o campamento de Nadal que organiza o Concello de Cerceda e que vai a ser dende o día 22 de decembro ata o 7 de xaneiro e van a ser polas mañáns de 9 a 2 agás os días festivos e fins de semana. Van a ter lugar estes campamentos de Nadal no Centro Cívico en Cerceda e no pabellón municipal, mentras que na Silva será no Colexio Público Celso Emilio Ferreiro. A inscripción está aberta ata o día 16 de decembro. Poden inscribirse xa por rexistro, si queren, na planta baixa de 9 a 2 ou a través da sede electrónica. Na web do Concello atópase tamén, si queren, a solicitude e un anexo da mesma e o manual para realizar o pago a través de a Oficina de Pagos de Cerceda. O precio é de 5 euros a quincena e de 30 euros para o segundo irmán. Realizaránse actividades lúdicas adaptadas ás diferentes idades de ámbito cultural, xogos, manualidades, obradoiros de cociña de Nadal, etc. Si queren ter máis información, tamén poden chamar o teléfono 981 68 50 36. Como xa vimos dicindo esta semana, a Asociación de Veciños de Queixas volveron a organizar unha viaxe a Ordes para ir á grabación do programa Quen anda aí da Televisión de Galicia. A Asociación de Veciños de Queixas volven a organizar esta excursión para a grabación deste programa da Televisión de Galicia, Quen anda aí, que ademais neste caso coincide co incendido das luces do programa do Nadal. Será mañán venres día 28 de 2:30 da tarde a 7:30. Mañán venres día 28 de 2:30 a 7:30 en Ordes. Hai un servicio de bus que sairá de Xesteda polo Calvario, Pau do Lobo, Estación de Queixas, Museo do Moucho e saída a Ordes. Para anotarse, poden facelo por WhatsApp ou por teléfono no 661 65 3102, 661 65 3102. Ademais, repartiránse a auga, froita e chocolatinas durante a grabación. Volvemos a falarlles de un corte de auga, porque seguindo coas obras de melloras da rede de distribución de auga, a empresa concesionaria do servicio Espina e Delfín programou un corte o próximo martes, día 2 de decembro, que afectará a gran parte da rede de auga de todo o concello. Ese corte do martes que ven será de 8:30 da mañán a 1, de 8:30 a 1, e vayan tendo xa precaución, especialmente por aqueles electrodomésticos que precisen da agua. En concreto, vai afectar o núcleo urbano de Cerceda, vai afectar o polígono do Acevedo, a Meirama, a Encrobas, a Queixas e varias zonas próximas a estes concellos, a estas parroquias, mellor dito. Todo elo, o martes, seguiremos recordándolo aquí nos informativos. Recordamos tamén que se pode renovar o DNI en Cerceda. O próximo mércores da semana que ven, día 3 de decembro, haberá un equipo unha unidade móvil da Policía Nacional para realizar os trámites de renovar o DNI e do pasaporte. Aínda queda algunha praza libre. Se alguén quere renovar o DNI ou o pasaporte a próxima semana en Cerceda, o vindeiro mércores día 3, teñen que achegarse á Policía Local na planta baixa do Concello e aí pedir cita e hora para, ou tamén por teléfono se o precisan, se queren poden chamar por teléfono e solicitar cita e hora para renovar o DNI ou o pasaporte o próximo mércores día 3, aquí en Cerceda. Seguindo con máis temas, lembramosles que tamén continúa aberto ao plazo para anotarse o termalismo social do Inserso, que xa abriu o plazo, e que para a primeira das quendas, que xa son para o ano que ven, de febreiro a agosto, o prazo para anotarse remataría o 4 de decembro. O 4 de decembro para anotarse. E para a segunda quenda, que sería de agosto a decembro, en este caso de setembro a decembro, o prazo para anotarse remataría o 15 de maio. Son os prazos prioritarios que teñen que facer para solicitar
ir aos programa de termalismo social do Inserso. Se teñen algunha dúbida ou que lle axuden a tramitalas, poden dirixirse ao Concello de Cerceda, os servicios sociais. Poden pedir cita no 981 68 60 68 ou achegarse á terceira planta da Casa do Concello. Nos imos cos deportes para falarlles agora dos partidos da fin de semana, porque, en este caso, en canto aos partidos da fin de semana, imos a recordar, repasar o calendario. Estamos a xoves, pero xa sabemos cales serán os encontros. Na primeira categoría, Galicia de fútbol, o Queixas xogará en Bizoño. Bizoño-Queixas é o partido xa para pasado mañán, sábado, ás 5 da tarde, no campo do Pinar. Encontro para o sábado, ás 5 no campo do Pinar, Bizoño Queixas da Primeira Galicia. Na terceira Galicia hai un Coirós Atlético Cercedense o domingo ás 4:30 no campo da Cortella, hai un San Martiño Vilasantar o domingo ás 4 no campo do Roxo e un Sobrado, Atlético Sobrado Rodís o domingo ás 4:30 no campo municipal de Sobrado. No fútbol femenino, Atlético Cercedense Culleredo, o domingo ás 12 do mediodía no Roxo. Pola súa parte, os xuvenís xogan na casa Atlético Cercedense Xuvenil Betanzos, o sábado ás 5 da tarde no Roxo. En canto aos cadetes tamén xogan, pero o domingo, fora da casa, 11 Caballeros B Atlético Cercedense Cadete, o domingo ás 10 da mañán no campo do Lendoiro. Os infantís tamén xogan fora, Santirso C Atlético Cercedense Infantil, o domingo ás 10 menos cuarto no campo do Monte en Santirso. Os máis pequenos, os alevíns, o equipo A xoga fora da casa, Luís Calvo B Atlético Cercedense A Alevín, e xogan hoxe xoves, ás 6:30 da tarde no campo das Seiroas. Mentras que o equipo B xoga o sábado, Atlético Cercedense Alevín B Ordes B, o sábado ás 11:15 no Roxo. Imos cos benxamíns, o equipo A xoga en Betanzos, Betanzos Atlético Cercedense Benxamín A, o sábado a 1 da tarde no Carregal. E o Atlético Cercedense Benxamín B xoga na casa contra o Curtis, o sábado ás 10 da mañán no Roxo. E os prebenxamín xogan tamén en Betanzos, Betanzos Atlético Cercedense Prebenxamín o sábado ás 12 do mediodía no campo do Carregal. No fútbol veterano, na segunda división, hai un San Martiño Sigrás o sábado ás 4:15 no campo da Revolta en Queixas e un Cambre Cerceda o sábado ás 6 da tarde no campo dos Pinares. Na segunda B de veteranos, Rodís Larín o domingo ás 10 da mañán no campo do Roxo. Pois co tempo rematamos durante o venres. Para mañán unha fronte pouco activa irase achegando polo noroeste a Galicia, deixando os ceus con abundantes nubes na mitade oeste e con chuvia feble a partir do mediodía na franxa atlántica. No interior e na mitade leste os ceus alternarán nubes e claros. As temperaturas van a experimentar un lixeiro ascenso e os ventos sopran do suroeste frouxos en xeral e moderados no litoral. Pois co tempo rematamos o informativo, nada máis, gracias pola súa compañía. Mañán voltamos, saúdos na radio de Marisol Rodríguez, de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Eirís e na redacción, e quen lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes. Adeus.